Vanguardista intervención arquitectónica na cidade de Ourense. As sinerxias entre Adif e o goberno municipal dan novos froitos. Os depósitos de formigón que estaban situados entre a praia de Vías de Empalme e a avenida de Marín, que no seu tempo fornecían de auga as máquinas dos trens de vapor, non se perderán. O proxecto de adaptación a alta velocidade da estación intermodal, despois de repetidas modificacións, sempre á baixa, contemplaba a demolición destes históricos elementos da arquitectura ferroviaria. O goberno jacomita, nunha nova e imaginativa intervención urbanística, mercou por unha cantidade que non trascendeu, pero que de seguro renderá as súas boas comisións, as estructuras circulares de formigón para integralas no xardín do Posío. Os depósitos conformarán a nova cafetería terraza, xa bautizada polos ourensáns como a do Torete, en relación á súa forma semellante a dun couso taurino. Preguntado por esta actuación, o célebre arquitecto Norman Foster, autor do proxecto orixinal da estación do AVE, agora revisado moi á baixa, respondeu con flema británica: "Fac Ourense". A instalación dos depósitos de Renfe no Posío supón un paso definitivo na desfeita integral do xardín romántico do casco vello de Ourense, que pasa por tallar polo pé numerosas árbores centenarias a cambio de instalar outras metálicas, converter en zona dura pero blandiña de coloríns a parte superior do xardín, antes chamada o bosque, e crear unha lagoa pros párrulos na que o Concello estuda poñer barcas de remos. Total, só están fundindo un orzamento de obra cercano aos 2.700.000 euros, comisións incluídas. Mentres as obras de adaptación a alta velocidade da pomposamente chamada Estación Intermodal de Ourense avanzan a baixa velocidade, cun prazo de realización de 6 anos, dos que xa acumulan varios retrasos, e cun orzamento inicial de case 135 millóns de euros que xa baixou a 111,7 millóns. Adif segue sen explicar públicamente que actuacións vai realizar realmente. Hai serias dúbidas de que se cubra con pérgolas a praza da estación, onde viaxeiros e taxistas soportan sen protección ningunha as altísimas temperaturas do verán e as chuvias e xeadas do inverno. Tampouco se sabe claramente como se resolverá a mellora da comunicación entre a avenida de Marín e outro lado das vías. Ourense Today, porque a información non é unha broma. Ou si?